son Laura de Marín. Eu son Santi de Lugo. Eu son Santi de Lugo. E eu son Miguel de Pontevedra. E xuntos formamos un grupo de traballo deste máster do profesorado que estamos a realizar en Santiago de Compostela. No día de hoxe, imos realizar un percorrido pola cidade de Pontevedra para mostrarvos todos os elementos clásicos que se atopan nas rúas desa cidade. Pero estaredes vos preguntando, estades xa en Pontevedra? Pois non, pero ollade. Pois xa estamos aquí. Benvidos a Pontevedra. Ás nosas costas, a Ponte Romana. Pero esta viaxe non fixo máis que comezar, así que acompañádenos. A nosa primeira parada, a ponte, dá nome a esta vila, pois en latín, ponte dicíase pontem e antiga, veterem. Desas dúas palabras xurdeu a palabra Pontevedra, pontem veterem, que é o nome actual da cidade. Tan bella é a cidade que, de feito, conta a lenda que foi fundada polo heroe da Guerra de Troia, Teucro. Conta o mito que despois de gañar naquela guerra, ao intentar volver a súa casa non foi acollido cos brazos abertos polo seu pai, o heroe Telamón, e tivo que partir en busca dun novo fogar. Dise, por tanto, que chegou ata aquí en barco e que fundaría unha cidade chamada Helenes, en referencia aos seus habitantes, os gregos, que así mesmos se chamaban helenos. De feito, tamén podemos atopar restos destas lendas nos nomes da illa de Tambo, podes ver en unha das súas penínsulas, a de Telva, que di unha proposta para a súa etimoloxía que poderían ser deformacións dos nomes de Tálabo e de Telamón. Tamén se di da illa de Tambo que tería sido, segundo a lenda, a cuncha dun sapoconcho xigante que tería fixado nese sitio Poseidón para poder vivir en baixo dele. Como podedes ver, non estamos en época romana. As obras así o atestiguan. Porén, a cidade de Pontevedra quixo conmemorar a súa orixe mítica cunha placa na fachada do seu concello que versa da seguinte maneira: Fundote Teucro valiente, de a que este río en la orilla, para que de España fueses de villas la maravilla. A historia de Teucro está moi presente en toda a cidade de Pontevedra. De feito, podemos atopar representada a súa imaxe na Basílica de Santa María Maior. Retámosvos a atopala. Neste mesmo lugar podemos atopar representado a Hércules, quen tería pasado por esta cidade no seu camiño ata a Coruña, onde mataría ao xigante Serión e despois fundaría o famoso faro que hoxe coñecemos como Torre de Hércules. Vide! Non vos parece isto un sátiro? Tamén atopamos referencias ao heroe fundador da cidade na praza na que nos atopamos, a Praza do Teucro. Ademais, é moi interesante coñecer o pasado romano detrás desta praza, xa que atopáronse restos dun pavimento e tamén restos dun antigo sistema de calefacción, porque sí, os romanos xa tiñan calefacción na casa. E igual de interesante é coñecer que esta estatua que atopamos na praza de San Xosé é tamén o noso fundador Teucro. E precisamente, para seguir falando do patrimonio que esta xente deixou na cidade, temos que volver ao Ponte do Burgo. Ao seu carón temos uns vestixios arqueolóxicos onde se encontraron algúns dos miliarios que marcaban os destinos aos que se chegaba a través da vía que cruzaba a ponte. Estaredevos preguntando, que raíos é un miliario? Pois unha especie de contaquilómetros da antiga Roma. Marcaban cantas millas había dende o lugar no que se localizaba ata as cidades máis próximas, neste caso, Lucus Augusti, actual Lugo, e Brácara Augusta, actual Braga. O carón das calzadas solían situarse casas e vilas, e por isto que consideramos este punto como orixe da Pontevedra romana, probablemente chamada por aquel entonces Turocua.
O legado clásico está presente en moitos dos lugares emblemáticos desta cidade. Así, por exemplo, podemos atopar unha fonte con forma de tritón na Alameda, un animal mitolóxico marino moi apropiado para un elemento habitado a auga, ou tamén nunha fonte, neste caso peregrina, unha imaxe de Hércules loitando contra o león de Nemea, un dos seus 12 famosos traballos. Ao longo da historia da arte, os distintos movimentos que se foron sucedendo surdiron en contestación ou imitación dos seus modelos previos. Agora mesmo atopámonos ao frente do edificio da Casa dos Fonseca, actual sede do Arquivo Histórico Provincial, que é un maravilloso exemplo dun edificio neoclásico. Así, a súa fachada, que imita o atrio dun templo romano, presenta 8 columnas de estilo toscano. Sobre estas, un friso dividido por triglifos que soporta a súa vez o frontón e marco tellado a fuerza. Aos dous lados da Casa dos Fonseca tamén temos representadas dúas esfinxes. Neste caso van vestidas ao estilo egipcio, mais son figuras mitolóxicas moi presentes na cultura grega. Por exemplo, según a lenda de Edipo, Edipo chegaría a ser rei de Tebas tras vencer nun concurso de adiviñas a un destes seres mitolóxicos. E ademais, Ollade! arriba no tellado temos representados dous grifos, que tamén son figuras mitolóxicas da cultura grecorromana. No Museo de Pontevedra podemos ver con claridade a pegada do mundo clásico nesta zona de Galicia. Pero non só podemos aquí visitar os diarios que están aquí guardados no museo, senón tamén podemos ver múltiples tumbas de época romana e tamén hai unha moi rica colección de obxetos da Galicia prerrománica. Mirade que día tan primaveral temos hoxe. Por último, queremos sinalar que o legado romano non está tan só presente no material, senón que tamén está moi vivo na sociedade, no ámbito cultural ou no ámbito festivo. Precisamente nesta praza ten lugar a festividade dos Maios, que está relacionada co comezo da primavera. Pénsase que esta festividade na antigüidade estaba relacionada co culto á natureza ou coas pregarias relacionadas á fertilidade dos campos. Non está moi clara esta orixe, pero bueno, en xeral, adoitase pensar que está relacionada co culto á natureza. Ademais de todas estas mostras do pasado romano da cidade de Pontevedra, podemos encontrar outro tipo de restos materiais en vilas ou pequenas poboacións cercanas. O legado romano desta provincia é moi amplo e, sen dúbida, moi interesante e digno de mención. Preto da cidade de Pontevedra hai numerosos restos patrimoniais que consideramos de obrigada visita. Un exemplo dos restos romanos dos arredores da cidade é a necrópole atopada na illa de Arousa. Parece que foi empregada xa dende antes da chegada romana, aínda que tamén no período de dominio deste pobo. A súa situación, moi preto do mar, favoreceu que as mareas deixasen ao descuberto unha serie de tumbas en plena praia. Así mesmo, neste sedimento atopamos un menir prehistórico empregado siglos máis tarde para advertiren da prohibición de mariscar na zona. Un exemplo máis de que a ignorancia do patrimonio histórico pode provocar a súa destrucción. Se nos movemos un pouco ata a península do Grove, atoparemos outro xacemento moi interesante, coñecido polo nome de Adro Vello. Trátase dun lugar que combina restos de diferentes épocas históricas. En primeiro lugar, existen restos do que foi unha industria de salazón. As industrias deste tipo son abundantes nas costas galegas, xa que os romanos escollían asentarse no litoral precisamente para a elaboración de produtos, neste caso o sal, e para a comercialización por vía marítima. Sobre os restos desta factoría construíuse unha extensa vila romana. A estes restos máis antigos seguen outros de época medieval, por exemplo, as ruínas dunha igrexa visigótica. É precisamente esta igrexa a que dá nome de Adro Vello ao xacemento. E isto non é todo. Tamén a comezos da Idade Media, o espazo da vila pasa a utilizarse como cemiterio.
Temos centos de sepulcros, conformando outra necrópole de gran valor histórico, como a que vimos na illa de Arousa. Nalgúns dos sepulcros podemos ver aínda hoxe restos de corpos adultos. E de necrópole a necrópole tiramos porque nos toca. Agora é o turno da Lanzada, un enclave precioso que ten moita historia e que está rodeado de numerosas lendas. Semella que foi un punto moi relevante para o comercio na época dos romanos. Neste lugar atopamos un pequeno castro que funcionaba como factoría comercial no período no que Roma dominou estas terras. Polo trazado de forma cadrada que presentan as estructuras, en lugar da forma circular típica dos castrexos, podemos apreciar que os habitantes deste lugar seguían os patróns constructivos romanos. Por outra parte, neste emprazamento sitúase tamén un cemiterio onde apareceron 13 esqueletos, todos eles de bebés de menos dun ano. Preto da zona atopáronse tamén os osos de 3 adultos. A datación dos soterramentos é de entre os séculos I e V despois de Cristo. De novo, como no caso anterior, neste emprazamento conxúganse os recordos do noso pasado latino cos da época medieval, destacando neste aspecto a preciosa capela románica todavía en pé, así como os restos dunha torre construída para defenderse dos vikingos. Agardamos que este percorrido polos lugares máis interesantes de Pontevedra e os seus arredores teña sido do voso agrado e desperte a vosa curiosidade polo mundo antigo. O noso labor termina aquí, pero as pegadas dos nosos ancestros están en todos lados, en moitos máis lugares dos que podemos amosar neste pequeno vídeo. Animádevos a investigalo. Bueno, amigos, e aquí remata a nosa andaina, pero non sin antes volver a casa. Xa estamos de volta. Agardamos que teñades disfrutado desta visita con nós, deste paseo polas rúas de Pontevedra e que teñades aprendido que a cultura clásica está presente en moitos lugares. Ata a próxima, amigos. Pois unha paradiña para comer estes calamares a la romana. Estábamos aquí tomando un café e resulta que atopamos unha academia chamada Docere, que é o verbo ensinar en latín, de onde ven docente. Así que, como podedes ver, o mundo clásico está tan a publicidade. Parece isto un sátiro? Creo que será mío.